Hola, boas noites, señoras e señores. Gracias por acompañarnos unha semana máis en Reporteiros. O luns pasado deixábamos o Científico, o buque galego que viaxou dende Vigo ata o continente antártico, o día no que chegaba ao seu destino final, o 24 de Nadal. Unha data significativa que os nove tripulantes do barco e o equipo da Televisión de Galicia tiveron que celebrar a case 14.000 quilómetros dos seus fogares. Xerén Bernárdez e Jaime Ansorena amosáronos no primeiro capítulo do documental O Científico na Antártida como foi a travesía e explicaron tamén a esencia do Tratado Antártico e do Protocolo de Madrid, motivo principal das investigacións que desenvolven os científicos que traballan na base española Gabriel de Castilla. Hoxe emitimos o segundo e derradeiro capítulo deste documental. Coñeceremos como viven os militares e científicos nesa base, as investigacións que desenvolven e o traballo de desembarco realizado pola tripulación do buque galego. Regresamos, pois, a ese maravilloso e descoñecido continente que é o da Antártida. O Científico remata o seu traballo na base española da illa Decepción e emprende rumbo ata a illa Livingston. Despois de realizar unha última misión na base española, comeza a viaxe de regreso con escala en Montevideo. Na capital do Uruguai, os nosos compañeiros desembarcan. O 9 de febreiro esperaban o Científico no porto de Vigo despois de case 3 meses de viaxe e de percorrer máis de 27.000 quilómetros. Espero que disfruten con este segundo capítulo da viaxe do Científico. Moi boas noites. O Científico partía un mes antes do porto de Vigo coa misión de transportar oito contenedores ás bases españolas na Antártida. O buque tiña que levar toda a maquinaria necesaria para descargar e ubicar, en condicións climáticas extremas, as 63 toneladas que transporta á illa Decepción, o que permitirá unha importante mellora na capacidade investigadora e nas condicións de vida da base antártica española Gabriel de Castilla. O Científico prepara a operación de descarga na illa Decepción de oito contedores con 63 toneladas de carga. É necesario rematar a operación antes do 31 de decembro. A maior ameaza é o tempo. Os ventos na illa sobrepasan ás veces os 100 km por hora e orixinan fortes correntes, polo que hai que aproveitar os momentos de calma para traballar. A descarga realizarase mediante unha barcaza que se monta no Científico e que é capaz de transportar contedores. Con el viento, las sensaciones térmicas de 15-20 grados bajo cero son muy comunes y eso ya son palabras mayores, ¿eh? A la hora de trabajar fuera es prácticamente imposible, hay que estar entrando continuamente a calentarse porque es horrible. Aparte de lo incómodo es que es, vamos, bestial. E mira que blanco se puxo, mira, nun momento, nunha hora e media ou 2 horas, todo blanco. O material que o Científico carreta servirá para aumentar a capacidade investigadora da base Gabriel de Castilla. Varios anos de traballo, de planificación, a montaxe e desmontaxe completa en España das novas instalacións, dan un significado especial á espera. O primeiro que se desembarca son dous tractores que servirán para remolcar o material á base. A base Gabriel de Castilla está activada nos meses do verán austral, decembro, xaneiro e febreiro, durante os cales acolle a un máximo de 14 persoas, entre persoal militar e científicos civís. Damos la bienvenida a la base a Fernandito y a Javier, procedente de la Juan Pablo II, y a Senén y Jaime de la televisión gallega, que van a compartir con nosotros este día. Pues venga, salud. Siempre brindamos. Gracias, padre. A vida na base está organizada en módulos. O de vida, para comer, dormir, comunicacións e ocio, o módulo científico, o almacén, o módulo de mantemento e motores e o de emerxencia. O científico trae o material para construír un novo módulo de 120 metros cadrados que pasará a converterse en módulo de vida. A operación de desembarco permitirá tamén ampliar o módulo científico de 15 a 82 metros cadrados para mellorar os equipos e as instalacións. Pero, que interese pode ter ir tan lonxe para realizar unha investigación científica? Digamos, la poca interacción que hay con el hombre. Yo vengo aquí y no tengo los problemas que puedo tener para medir radiación, por ejemplo, en Vigo, o en Madrid, o en Barcelona, o en Badajoz, o en cualquier otro sitio, donde tenemos mucha contaminación y tenemos que alejarnos mucho de las ciudades para poder medir. Aquí no hay, digamos, presencia humana, solo durante el verano. Entonces aquí la interacción con las actividades humanas son pequeñas. Y entonces tenemos, pues, digamos, un gran laboratorio, donde las condiciones son lo más naturales posible. A illa Decepción é un volcán activo. Atopámonos no que se coñece como unha caldeira de 13 quilómetros de diámetro, produto dunha gran erupción que tirou parte deste volcán e deixou unha gran cicatriz. Antes desa gran erupción, a illa podería ter máis de 3000 metros de altura. Pues sería la zona del lago, donde se ve el agua, pues eso sería seguramente el cráter que tendría este volcán. Pero no necesariamente, es decir, tenemos el crecimiento de distintos, tenemos lagos cratéricos, por ejemplo, se presentan diferentes lagos cratéricos en la isla, lo que no quiere decir que exista solamente un cráter. Esto es la huella del gran volcán que había, pero se están formando, por ejemplo, nosotros tenemos aquí muy cerca uno que se llama el cráter Lake, ¿sí? Que es producto de actividad, entonces se crea un nuevo cráter dentro de ese volcán. Na base Gabriel de Castilla traballa un equipo composto por tres sismólogos vulcanólogos da Universidade de Granada. Aquí podemos observar cómo las distintas capas de glaciar corresponden a distintas erupciones anteriores. Cada una de las capas de ceniza corresponde a erupciones antiguas y los geólogos pueden intentar relacionar y calcular la edad de esas erupciones en función de los grosores que hay entre capas de ceniza e hielo. Y se puede observar las distintas formas que va produciendo la propia presión del glaciar, dejándose ver formas totalmente fantásticas y geométricas. Ahí se pueden descubrir los derrumbes de la zona donde posiblemente más presión tenga el glaciar y provoque esos derrumbes de capas de ceniza y hielo. La última capa probablemente sea la última erupción que tuvo lugar en la isla en los años 70 y es la que más reciente, de más reciente actividad. A investigación sísmica e vulcanolóxica en Decepción é imprescindible para realizar unha evacuación de emerxencia en caso de necesidade. Lo que estamos haciendo, estamos enterrando un sensor sísmico que es el que nos va a dar los movimientos que tiene el suelo, nos va a indicar cuáles son los movimientos que se están produciendo en el suelo, ya sea por causa del vulcanismo o por causa de la tectónica. ¿Has visto cómo ha cambiado? Ese cambio de frecuencia es lo que hace Es que el movimiento que se registra allí. A información é recibida no módulo científico, de tal maneira que se produce un rexistro continuo da actividade sísmica en cada punto da illa. ¿No? Tenemos experiencias en otras partes del mundo en los que todos los indicios hacen pensar que va a entrar en actividad y al final no entran, y viceversa, ¿no? Hay pocos indicios de actividad, pero de pronto se disparan de manera rápida y se vuelve y se presenta una erupción. No lo podemos saber. Os tripulantes do Científico e a xente da base continúan co seu traballo alleos á actividade sísmica da illa. Para que se poidan instalar os novos módulos nesta campaña e para cumprir os prazos da contrata, cómpre acabar o máis cedo posible a descarga, polo que en 6 días hai que ter terminado o traballo. Ás dificultades de transporte á terra hai que unir as dificultades que se presentan na ubicación dos contedores no seu emprazamento final. Os propios contedores que portea o Científico quedarán na illa para ser utilizados como almacéns. Segundo o protocolo de Madrid, todo o que se instale na Antártida ten que ser removible. Todos los países que vienen a la Antártica o que tienen bases aquí en la Antártica, pues tienen ese compromiso. No solamente de poder sacar todo lo que aportan a la Antártica que no pertenece a este medio natural, como así también todos los residuos que la propia vida va produciendo, ¿no? No olvidemos que la alimentación y el propio gasto energético humano con los propios desechos, tanto de cocina como de toda la gente que aquí vive, pues tiene que tener un tratamiento de tal manera que no afectemos a la ecología o al medio ambiente antártico. Na illa de Decepción, en Bargantes, podemos atopar unha das poucas excepcións ao removible na Antártida. Trátase dos restos da factoría da Compañía Ballenera Magallanes, unha sociedade chileno-norueguesa que ten o dubidoso privilexio de ser a empresa estrela na extinción dos cetáceos antárticos. Nos anos bos, entre o 1920 e o 1940, chegaron a abater ata 40.000 baleas. Unha inmensa flota esperaba na caleta Balleneros ata que un vixía cunha bandeira avisaba desde aventado chileno da presencia de baleas no exterior do cráter. Varias veces durante a temporada chegaban enormes buques cisterna de 3000 toneladas para recoller o aceite que se almacenaba nestas enormes cubas. O traballo de noruegueses e chilenos foi tan eficaz que varias especies de baleas quedaron en perigo de extinción. Actualmente, só Xapón, coa excusa da investigación científica, incumpre os acordos internacionais de protección de baleas na Antártida. A carne de balea é un prato de moda nos restaurantes luxosos de Toquio. O Tratado Antártico de 1959 faculta unha serie de medidas sen precedentes na historia da humanidade encamiñadas a promover o uso da Antártida para fins exclusivamente pacíficos. O Protocolo de Madrid de 1991 amplía e complementa o Tratado Antártico. O daquela director executivo de Greenpeace, Steve Sawyer, presente na sinatura do protocolo, asegurou que era a primeira vez que a comunidade internacional conseguía algo semellante, recoñecendo o carácter finito do planeta e a necesidade de protexelo para as xeracións do futuro. Entre outras medidas queda prohibida a extracción de minerais, protéxese dun modo excepcional a fauna e a flora autóctonas e regúlase a eliminación e tratamento de residuos. Bien, la verdad es que la gente ha asumido de muy buen grado el respetar una serie de normas que yo creo que cualquiera que viene a la Antártida ya viene con la conciencia bastante clara de que esto es un paraíso de la naturaleza y que hay que conservarlo. Entonces, de forma natural, cuando llegas aquí, se te aparece una especie de espíritu conservacionista incluso en aquellas personas que pudieran tenerlo menos desarrollado. Y cualquier norma y cualquier medida que se pone para minimizar el impacto es recogida de buen grado. Por lo menos entre el personal de la base es que no hay ni que imponer nada, al revés, la gente propone y te da ideas. Os contedores transportados polo Científico vanse emprazando na súa situación definitiva segundo son baixados da barcaza. Hai que nivelar o terreo e situalos sobre piares por culpa do permafrost, mistura de terra conxeada e xeo que atopariamos a pouco que profundizáramos e que condiciona a estabilidade das construcións na Antártida. O Científico está acompañado na baía de Foster polo buque da Armada Las Palmas. O Las Palmas realiza o apoio loxístico nas bases españolas da Antártida e tamén axuda e apoia ao Científico na descarga. Damos cunha nutrida presencia de galegos a bordo. Isto, en realidade, son as illas Cíes. Estamos aquí na Antártida facendo unha misión de apoio ás bases científicas. Dicirlles que é unha experiencia positiva e moi bonita. O comandante do barco é de Pontevedra. Xoán Luís Sobrino é, aparte de comandante, un excelente cámara, tal como quedou comprobado cando nos ensinou as imaxes que el gravou da viaxe do seu buque ao Círculo Polar. El trabajo en la Antártida tiene como principal característica que las condiciones meteorológicas en que se desarrolla. Frío intenso, presencia de hielos, viento helador, que hace que la temperatura del termómetro en sí baje muchos grados debido a la sensación térmica que el viento produce. El hecho de que no hay ciudades, no hay calles, no hay periódicos, no hay televisión, no hay tiendas, todo eso hace que la gente de los barcos que trabajamos en la Antártida, así como la gente de las bases, generen entre sí una especie de solidaridad, de buen entendimiento que se entiende como se denomina como espíritu antártico. Toda la gente que estamos aquí trabajando, en cuanto llegas a una base o en cuanto estás con otro barco, rápidamente surge la comprensión, el diálogo y el apoyo mutuo entre todos los que trabajamos aquí. Pois seguramente sería o espírito antártico o culpable de que na base Gabriel de Castilla non houbera unha separación sectaria entre militares e científicos, senón que se impuxera un ambiente de colaboración e amizade. Todos eses puntos negros son pingüíns. Nesta pingüineira da illa de Decepción calcúlase que hai máis de 20.000 parellas reproductoras do pingüín barbuxo. O barbuxo é moi laborioso e traballador. Sobe e baixa pedras para facer os niños e trae comida para as crías. Utilizan a plataforma de pedras que constrúen para illar os pitos de posibles inundacións de auga ou neve. Os adultos empregan moito tempo en botar nas pedras, un recurso escaso nas grandes pingüineiras. Cada pingüín necesita comer 1,7 quilos diarios de kril e darlle ás crías 750 gramos por pito. O kril é unha quisquilla que vive nos mares do sur e que é a base de toda a cadea alimentaria dos animais que habitan nos mares austrais. O kril é o animal máis abundante do planeta en canto a peso da súa biomasa. Nalgún momento chegou a falarse de utilizar este crustáceo para a alimentación humana a gran escala e mais para solucionar os problemas de fame no terceiro mundo. Os pingüíns non son machistas. Incuban o ovo por veces os dous proxenitores para protexéreno, darlle calor e saír a buscar alimento. Despois, cando a cría é moi pequena, sempre queda unha da parella mentres o outro busca comida para si e mais para a cría. Los pingüinos son animales graciosísimos. Además es que resultan de lo más familiar, ¿no? Porque aquí se te acercan, son totalmente descarados. El otro día había uno ahí jugando con nosotros, parecía que venía ahí a curiosear, como si fuéramos uno más. Te están observando cómo trabajas y son de verdad unos auténticos compañeros y graciosísimos. Varios días sen horario, traballando noite e día, aproveitando os momentos de calma para iniciar o proceso que moitas veces hai que suspender. Van pasando factura entre os do científico e os da base. O prazo está a concluír e hai que facer un último esforzo. Hespérides de Gabriel Castilla. Buenos días, soy el comandante. ¿Se puede poner el comandante de la base? Cambio. Buenos días, mi comandante, soy yo. ¿Qué tal? Bienvenidos. Buenos días, caray, qué voz tienes hoy. Mi comandante, es que nos hemos acostado a las 6:30 porque hemos acabado de descargar esta noche y estamos muertos, cambio. Oye, Luis, voy para allá con el secretario de Estado de Defensa. ¿A qué hora te viene bien que nos desembarque? Cambio. Bien, ¿por dónde vais, mi comandante? Asómate y mira, pero estoy aquí. Ah, sí, ya te veo. Te veo, que viene ya. Ahí estábamos haciendo un recorrido por el interior de Puerto Comandante, nosotros, yo supongo que a las 10:30, 11 estamos preparados para recibirlos, si te parece, y esa es muy buena hora, cambio. Bien, a las 10:45 estarán landing. Vete tomando unas claras de huevo para aclararte la voz, cambio. Sí, no te preocupes, esto es solo por estar recién levantado, cambio. A la base, al módulo inicial y hablamos perfectamente. Y ya le digo que queríamos haber finalizado ayer, pero tuvimos que abortar la operación, porque fue a las 4 de la mañana, por 5 menos cuarto, y fue una pena, nos quedó solo un barqueo. Queríamos mostrar todo lo que hay aquí. O Hespérides é o único buque de investigación oceanográfica deseñado para efectuar estudios en todos os mares. Está considerado como unha gran instalación científica aberta á participación de calquera investigador. En España solamente hay ahora mismo cuatro grandes instalaciones científicas nacionales. La primera con esa categoría fue el Hespérides. La segunda ha sido la base Juan Carlos I, la base antártica Juan Carlos I. La tercera ha sido la base antártica Gabriel de Castilla y la cuarta el Gran Telescopio de Canarias. Pero si este barco tiene, ya digo, una capacidad multidisciplinaria y unos medios increíbles, pues hay otra singularidad todavía muchísimo más importante. Es que es el único buque oceanográfico español abierto a toda la comunidad científica en base únicamente al mérito científico del proyecto presentado. O comandante do Hespérides convidounos a coñecer o barco. Ah, ¿de quién es? Valeriano, que es gallego. ¿De dónde? De Vigo, nada más y nada menos, ¿eh? Es como Arguiñano, pero en gallego. Boas tardes, son Miguel Couselo, estamos aquí no Hespérides, buque bio da Armada Española. Quero na illa de Decepción da Antártida. Que mal, que mal. Non mal. Quero saudar a todos os meus amigos do barrio, especialmente a miña familia. Primeira peña celtista no Antártico. Aí está. Popa virando, virando. 70 toneladas. Nos hemos bajado en estos 4 días. Dime. ¿Dónde? Aquí arriba. La última, ¿tú crees que...? Mira, ponla tú, te cedo ese honor. Cinco, uno por cada contenedor. No se ha oído bien, ¿eh? Agradecemos a Cándido Correa y su barco científico al mando de su capitán Ramón y toda la tripulación, de que la operación yo creo que se ha culminado con éxito, para que, digamos, con esto finalizamos. La descarga. Y muchas gracias a todos porque la verdad es que ha sido, pues, yo creo que ha sido el mejor equipo que hemos podido formar en este continente antártico y yo creo que en España. Pues va por todos vosotros. Salud. Salud. ¡Feliz año! ¡Feliz año! Para rematar o traballo, ao Científico aínda lle queda unha pequena descarga na illa Livingston, situada a 3 horas de travesía dende Decepción. O material desembarcado vai quedando perfectamente custodiado. A base Juan Carlos I ten 12 anos de historia. Nos 3 meses de verán antártico viven nela 17 persoas, das que 6 son científicos e o resto persoal de apoio loxístico e técnico. Finis, o zodiaqueiro de Fisterra, tivo máis problemas coas focas leopardo que coas baleas. Acércanse cando menos o esperas. Estás traballando e así de repente aparéceche a cabeza ao lado e sorprende bastante, bastante. Son moi curiosas, é un animal bastante grande, e tes medo de que te podan embarcar a bordo. Podes facelo tranquilamente. Na campaña actual, os científicos da base están realizando estudios sobre glaciares e climatoloxía. Un glaciar é unha gran masa de xeo producida pola acumulación de neve que non se funde no verán. Un equipo de glaciólogos estudia na illa Livingston a dinámica e o réxime térmico dos glaciares, co obxectivo de poder predicir os movementos dos glaciares e a súa resposta aos cambios climáticos. Hombre, básicamente en la Antártida está recogida el mayor volumen del hielo, prácticamente el 90% del hielo de todo el planeta, y entonces es vital, desde luego. Los espesores de hielo son impresionantes y si como respuesta a los cambios climáticos una buena parte o todo ese hielo se fundiese, pues llevaría consigo un aumento del nivel de los mares que llevaría consigo la inundación de todas las zonas costeras. Países enteros como Holanda, por ejemplo, quedarían sumergidos por las aguas. Entonces es un tema que es realmente importante. Tense comprobado que o nivel do mar aumenta unha media de 2 milímetros ao ano, pero probablemente este aumento non se deba á diminución da masa de xeo do continente antártico. Pues en Antártida no es tan, parece que el balance de masas global es más bien cero o incluso está aumentando la masa a corto plazo. Esto puede parecer chocante, pero realmente si pensamos que incluso aunque hubiera un calentamiento global, a corto plazo, lo que sea la Antártida, que tiene temperaturas medias en verano incluso del orden de los 30 grados bajo cero, la Antártida continental, no esta isla, Realmente, pues, que aumente unos pocos grados, pues sigue estando en estado de fusión total y muy por debajo de cero. Sin embargo, ese aumento de temperatura en las zonas tropicales lleva consigo un aumento de la evaporación, y esa evaporación se traduce en un aumento de precipitación, que es en forma de lluvia en las zonas tropicales, pero en forma de nieve en las zonas polares, con lo cual más bien se produce a corto plazo, corto o medio plazo, un aumento de la cantidad de hielo. Pero este plazo puede ser de cientos de años a veces, o de miles de años. Aquí podemos observar una caída de bloques muy reciente de este glaciar Johnson de la isla Livingston, que no supera su segundo o tercer día. La caída de bloques viene provocada por unos días de radiación y de temperaturas superiores a lo normales en este verano antártico, que en la última semana ha sido muy acusado. El sonido que provocan estas caídas de bloques es un estruendo enorme que podemos oír en kilómetros a la redonda desde cualquier parte de la isla y que nunca nos da tiempo a llegar a ver, desgraciadamente, y tenemos que conformarnos con la ola que provoca. Este glaciar es peculiar porque presenta una estratificación de líneas negras que corresponde a los eventos vulcanológicos del volcán Decepción, cercano a unas 40 millas de nuestra isla. Na base Juan Carlos I hai un observatorio meteorolóxico atendido por persoal especializado nos meses de verán. O resto do ano mantense en funcionamento un equipo automático de medida que envía datos por satélite a España. El récord mundial de temperatura más baja está en la estación rusa de Vostok, con 89 grados bajo cero, me parece. El continente antártico se encuentra en una zona anticiclónica, los cielos azules son frecuentes y las precipitaciones prácticamente inexistentes. A tal punto es escasa la precipitación en algunas zonas del interior del continente que un poco literariamente se le ha llamado también el desierto blanco. Unha das tarefas prioritarias dos meteorólogos na Antártida é a medición da capa de ozono. El agujero de ozono se va fraguando durante el invierno antártico y se dispara con la primavera antártica, puesto que necesita radiación solar para comenzar a desarrollarse cada año. Dura hasta mediados de octubre, comienzos de noviembre empieza ya a decrecer y ya para diciembre, enero ha desaparecido totalmente, puesto que la mezcla del aire antártico con el resto de la corriente general de la atmósfera consigue disolverlo. Este año se ha extendido más de lo habitual hacia la zona de la Patagonia, que es la zona habitada más próxima al continente antártico. Allí, nos han contado que ha habido incluso un cierto pánico debido a los avisos que habían dado las autoridades de un aumento de riesgo por exposición a radiación ultravioleta. A investigación climatolóxica na Antártida é fundamental pro estudio de cuestións clave pro futuro da humanidade, como o burato do ozono ou o cambio climático. Se ha llegado a un consenso en el que se estima que en el último siglo ha habido un aumento en el promedio de temperatura del planeta entre medio grado y un grado. Hay un aumento promedio de temperatura planetaria. Se as temperaturas manteñen esta evolución, os desertos irán avanzando e legaremos aos nosos descendentes un planeta no que será difícil vivir. É necesario, por tanto, unha acción coordinada e eficaz de todas as nacións da Terra para evitar o quentamento global.